O presidente da Xunta anunciou esta mañá 3 novas convocatorias por máis de 10 millóns de euros para proxectos de I+D+I e tecnoloxía de alto impacto. Esta mañá presentouse na Cidade da Cultura o Plan Galego de Investigación e Innovación 2025-2027. O acto estivo presidido polo titular da Xunta, Alfonso Rueda, quen aproveitou ese escenario para anunciar o lanzamento de 3 novas convocatorias de axudas destinadas a impulsar a investigación, a innovación e o desenvolvemento tecnolóxico en Galicia. Queremos, polo tanto, que Galicia siga sendo unha comunidade referente e que siga na vanguarda tecnolóxica aquí e fora daqui. Queremos que a nosa marca propia, ese I+G+I, ocupe o lugar que xa ten ahora mesmo, que se está ocupando, e, sobre todo, o lugar que se merece e que podemos chegar a ocupar. Contamos cos medios para elo, medios humanos, insisto, os fundamentais, medios materiais, recursos que teñen que seguir chegando e, polo tanto... E asegurou que o I+D abre portas, supón oportunidades, xera tranquilidade, riqueza e emprego, polo que afirmou que a investigación que se realiza na comunidade forma parte da marca Galicia Calidade e a súa excelencia galega neste ámbito. Son 165 iniciativas. Hai tempo que entendimos que a única maneira de diferenciarnos é potenciar o que temos aquí. Por lo tanto, a aposta dende aquí é fundamental. Somos a comunidade autónoma que máis incrementou o investimento en I+D no último ano, un 28,2% máis, solo no último ano. Investimos preto de 1.000 millóns de euros, algo máis, en I+D. E contamos con case 14.000 profesionais que se di pronto traballando no sector. Isto hai que seguir facendo. O I+D abre portas, supón oportunidades, xera tranquilidade, xera riqueza, emprego de calidade e, en definitiva, acelera a mellora real da sociedade. Isto é o que temos que facer un esforzo para que a xente coñeza, que sexa consciente do que supón a ciencia en Galicia. As novas axudas céntranse en 3 ámbitos prioritarios para a Administración: proxectos colaborativos no sector da biotecnoloxía, co obxectivo de reforzar as capacidades do sector; proxectos colaborativos das chamadas tecnoloxías profundas, dirixidas ao fomento da intelixencia artificial e a cuántica no ecosistema galego de I+D+I; e apoio a proxectos de investigación e desenvolvemento empresarial, que brinda apoio ás empresas para xerar solucións tecnolóxicas de alto impacto e o fomento do emprego altamente cualificado.